Hai cousas que non deberían de existir. Por exemplo, as croquetas de quinoa, os pantalóns de tiro baixo e as xornadas intensivas que te obrigan a quedar a comer na oficina. E aí onde aparece o microondas. Ese aparello que debería servir para quentar a comida e acaba sendo unha cámara de tortura para calquer prato que entre nel. Comezas a xornada marcando prioridades. Facer que traballas un pouco e logo quentar o teu primeiro café. Pero cando abres o microondas atopaste un campo de batalla. Restos de tomate voando polas paredes, salsas descoñecidas, snacks sacrificados e mesmo unhas tristes aceitunas que ninguén sabe como chegaron aí. Isto non é un microondas, é o Museo do Horror Culinario. En canto a manxares, sempre hai alguén que trae un tupper de peixe cunha salsa que nin súa nai soporta. O peor non é quentalo, o peor é que despois deixa a porta aberta, perfumando así a oficina enteira cun cheiro que nin a lonxa de Ribeira nun día de calor. E logo ven o analóxico, ese compañeiro del século pasado que confía máis no reloxo que na máquina, sacando a comida cando lle peta e deixando o microondas facendo run run cando xa está baleiro. E ti, quedas mirando para a porta pechada escoitando o tempo pasar, como se fose un minuto de silencio polo respeto que ese paspán non che tivo. Porque respetar o tempo dos demais, iso non entra no convenio. Tamén está o que pensa que todo sabe mellor a máxima potencia. Resultado, abres a porta e aquilo está máis quente que unha pota de polvo no San Froilán. Intentas coller o envase e só che queda berrar «Ai, miña nai!» E como non podes nin tomalo nin movelo, o microondas queda ocupado hasta que refríe, como unha central nuclear en fase de emerxencia. Por último, o heroe sen luces, ese que mete papel de aluminio no microondas pensando que boa idea. Fogonazos, tronos, raios, aquilo semella as festas do apóstolo pero sen orquestra. Resultado, sen comida e co microondas pedindo a baixa laboral definitiva. Grazas, compañeiro, grazas. E vos, cal foi a peor cousa que atopachedes no microondas da oficina? Leovos nos comentarios.